apoyar esta iniciativa porque lógicamente somos, como no, deputados y deputadas afectados por la opaca política comunicativa e informativa que mantén a Xunta de Galicia. Existe unha queixa xeralizada de deputados e deputadas. Preguntamos, pedimos información que ou non se entrega ou entregase con retraso e de xeito sempre fragmentario. Ou, cando apela eses números a señora Prado, contéstase referindo a aspectos que resultan accesorios e totalmente superfluos. Os deputadas e deputadas se veían incomodar o poder, o goberno. Non hai máis que ver como se tratou a documentación na Comisión das Caixas de Aforros, que provocou a enérxica protesta de AGE ante a presidencia da mesa contra a mordaza que se lle estaba impoñendo a deputados e deputadas para a correcta realización do seu traballo. A democracia representativa é un réxime de opinión pública que exixe a máxima transparencia informativa e esta transparencia, desde logo, non pode verse sometido ao imperio do rumor, do chisme, do cotilleo, da confidencia, da calumnia e da fraude. E isto é o que pode acontecer coa inserción hipodérmica do cuarto poder que así pretende construir a xenda pública, a xenda política, porque isto foi o que aconteceu coa documentación dos expedientes administrativos relacionados co entramado societario empresarial de Marcial Dorado, xa que a Xunta optou por trasladar antes o cuarto poder, o que constitúe un perfecto exemplo da teoría da inserción hipodérmica, a documentación que se lle requería desde AGE. Vulneraron, e así hai que dicilo, o respeto institucional por os grupos parlamentarios que a solicitaron. En vez de respetar os tempos da deliberación e da reflexión, o goberno galego optou por xogar o canibalismo e devorar a esencia do comportamento correcto en democracia. Lembremos que a transparencia, a calidade democrática se miden por procedimentos contidos e resultados, pois se collen todos os indicadores, vemos que o comportamento actual do goberno de dereita está levando a creba a nosa democracia. Existe un claro desdén por parte da Xunta de Galicia a hora de responder tanto as preguntas escritas como as peticións de información apelando ao artigo 9 do Regulamento do Parlamento. E por iso podemos dicir que a nosa democracia é de baixa calidade, chea de opacidade e de prácticas escurantistas. Cando un goberno ponga trancos e información pública sexa para a cidadanía, sexa para uso dos representantes desa soberanía popular, algo non vai ben, e los sumidoiros de San Caetano emanan un cheiro a podre, a das intrigas de poder, a da corrupción dos contratos de privatización e a das ordes segredas da Troika. Expoñamos exemplos paradigmáticos. Por exemplo, a petición de información que fixo AGE número 9513, cando solicitábamos o contido da memoria económica sobre os custes da aplicación da LOMCE realizada polo goberno galego, así como os informes realizados pola Consellería de Educación ou memoria de impacto normativo en relación coas modificacións previstas como consecuencia da aplicación da LOMCE na rede de centros, profesorado e reorganización de ensinanzas. Ben, a LOMCE xa se aprobou e nos segue sen ver cumprimentada esta información, o cal será un exemplo de democracia para vostedes. Ou poderíamos aludir as múltiples solicitudes registradas para que se nos trasladasen todos os expedientes administrativos que relatan unha relación entre o entramado societario e empresarial de Marcial Dorado e a Xunta de Galicia. Cantas mentiras, manipulacións, canto escapismo tivemos que soportar ante que se mandaron a vez primeiro un documento non asinado en Word de nulo valor probatorio e cando desta volta chegou a nós de forma incompleta un novo lote de expedientes informativos dice que chega así porque se destruíron expedientes debido a causas naturais como asolamentos inducidos, quizás. Quen asume responsabilidades neste grave efeito? Ninguén, e así nos vai. Non existe penalización real e efectiva da corrupción, desde logo non existe transparencia, nin se deixa realizar a oposición a correcta fiscalización da acción de goberno cando se negan todas e cada unha das solicitudes de comparecencia que realiza a oposición. Vense xa para pleno, para tratar temas de máxima actualidade e urxencia, ven en comisión. Por exemplo, cando AGE solicitou a comparecencia de Modesto Fernández Rodríguez para que explicase as doazóns irregulares ao PP por parte de diferentes empresas, ou cando solicitamos que comparecese na Comisión de Estudo da Corrupción antigo secretario de Organización do Partido Popular, Pablo Crespo. Tamén reina a imposición da opacidade cando o grupo mayoritario, baixo a luva de ferro do Executivo, se nega a crear unha comisión de investigación para humear o acontecido accidente ferroviario de Angrois. Así, non comparecendo cando retira a oposición, imposible que exista unha verdadeira rendición de contas,
síntomas dunha democracia de baixa intensidade, decrépita e que febre. E ademais, completando o círculo da opacidade, nunca se puido comprobar un feito tan lesivo para a democracia que non deixa de manifestarse en todas e cada unha das comisións ou no plenario como executivo amordaza e impón o legislativo o que debe facer coas iniciativas que presenta a oposición. Remate, señor Ron, por favor. Mais alá do que é necesario, vou rematando do que é xusto, mesmo confesan nos corredores do backstage que é xusto, que é bo, pero que non poden facer nada porque desde arriba lle impoñen. Nada máis. Moitas gracias.